ti aquí. Co cambio de dono pensei que retomarías miñas clases. Boa falta, chefán. En serio, cociño tan mal? Horrible. Hai un momento non dicía lo mesmo. Porque como camareiro tes un pase. Hai un pase en comparación con quen? Con Tito. Non te veñas arriba, Héctor. Que te apetece cociñar? Calquera cousa menos mexillóns. Que tal unha sobremesa? Podemos probar cunha torta. Algo sinxelo. En realidade tiña ganas de verte. E de felicitarte. Perdelo serviume para entender canto quero este sitio. A partir de agora vouno disfrutar o dobre. Estou seguro. E sabes que? Vou facer o que me apeteza en cada momento. Esa é a nova norma deste restaurante. Imos forte. Imos forte. E que che apetece facer? Agora mesmo.